días, son as 11 da mañá e hoxe estamos aquí presentando o 12 en Acción. Bos días, Carmen. Hoxe estamos aquí presentando catro entrevistas sobre incendios forestais e tamén teremos a unha invitada especial. Agora daremos paso á miña compañera Yajaira, que entrevistará aos estudantes da cidade de Ourense. Bos días, Carmen. Hoxe atópome aquí nas rúas da cidade das Burgas, cidade termal por excelencia, e vou entrevistar a algún dos seus cidadáns. Hola, boas tardes. Son reporteira do programa 12 de Acción e o día de hoxe estamos a facer un reportaxe sobre os incendios. Podería facervos unhas preguntas? Sí. Que pensades acerca da problemática dos incendios en Galicia? Penso que é unha pena porque Galicia temos uns bosques preciosos e é unha pena que se queimen. Sí, no, Galicia é un país moi rico en vexetación e ao longo do ano e sobre todo nos meses de verán hai moitísimos incendios que eu non entendo como a xente o pode facer. Relacionado con isto, recordades algún especialmente intenso na cidade de Ourense, xa sexa preto das vosas casas ou das vosas aldeas? Sí, acórdome no 2016 que estaba de noite na casa duns amigos e mirábamos ao monte e veíase todo o lume e tamén veíanse todos os equipos de aéreos, de tanto avionetas, helicópteros, e bueno, os bombeiros e todo ese tipo de personal. Sí, eu lémbrome no 2017 que a finais de verán houbera unha serie de incendios e viñemos aquí a traballar un luns pola mañá, estaba todo cheo, o ceo cheo de cinza e non se podía ver nada. Última pregunta. Estades de acordo coa política de prevención levada a cabo en Galicia ou que pensas que se pode facer para previlos? Penso que pa previlos pódese construír máis cortalumes, pero non sei que máis pódese facer. Sí, construír máis cortalumes e telos en bo estado porque a verdade é que os que están están nun estado deplorable. Hasta aquí as miñas preguntas. Moitas gracias pola vosa colaboración nesta entrevista. Ata aquí as entrevistas aos cidadáns. Ahora doulle paso ás miñas compañeras Carla e Carmen, que se atopan no plató. Despois desta entrevista pola miña compañera Yajaira a cidadáns Ourense, vamos a escoitar outra a estudantes que nos darán unha resposta máis concreta e elaborada sobre os incendios. Polo tanto, pola man de Carla, comezamos esta entrevista. Hola, bos días. Estamos aquí no IES 12 de outubro para falar cos estudantes e saber que coñecen sobre a problemática dos incendios. Hola, como te chamas? Antía. Antía, en que curso estás? En primeiro de bacharelato. Dades nas aulas a problemática dos incendios? Sí, sobre todo na clase de bioloxía. Ti que opinas sobre o tema? Opino que os incendios son moi perxudiciais, tanto xa para as plantas, os animais ou as persoas que viven ao redor, xa que poden causar moitos danos e incluso poden chegar a desaparecer especies. Deberíamos ter máis controlados os bosques e os cortalumes tamén. Moi ben, Antía, supoño que poderíasme explicar que diferencia hai entre estas dúas imaxes. Sí, por suposto. Aquí aparece Gondomar no 2016 e no 2018. Como se pode ver, no 2016 aínda non habería ocurrido un incendio, en cambio no 2018 sí. Pódese ver no 2018 algunhas plantas verdes, algúns árbores, o que quere dicir que pode haber unha sucesión secundaria xa indo pouco a pouco, pero faltarían moitos anos para que chegase a ser o mesmo. Moi ben, Antía, moitas grazas. Nada. Agora estamos na Facultade de Ciencias de Ourense para falar con Sara Marcos, unha estudiante de Enxeñería Agraria. Hola, Sara. Estamos a facer preguntas sobre os incendios. Poderíasme explicar como afecta este aos solos? Boas, Carla, pois hoxe mesmo estábamos explicando na clase esto, porque mañá temos examen. Bueno, podemos presentar cambios químicos e físicos. Nos cambios químicos tratamos sobre pH, porque este redúcese coa intensidade, bueno, isto varía segundo a intensidade do lume. Por exemplo, nos de baixa intensidade, a materia orgánica é moi pouca que se perde. Entonces, estas son cambios insignificantes, pero polo contrario, nos de alta intensidade sí que son grandes cambios, sí que se ven grandes cambios. Despois, como cambios físicos, podemos ver que a materia orgánica pode reducir ou aumentar. Isto tamén vai relacionado coa intensidade dos lumes. Nos de alta intensidade, esta vese reducida, pero polo contrario, nos de baixa intensidade, esta pode volver a aumentar. É moi interesante e tamén triste á vez, posto que os incendios de Galicia representan case metade dos incendios de España. Ti que opinas sobre isto? Pois creo que como a todos que non me parece ben. O malo, como xa dixen antes, que produce moitos cambios, e isto non nos afecta a nós a nosa xeración, senón as xeracións do futuro que non coñecerán os paisaxes e os ambientes como nos coñecemos hoxe. Moitas grazas, Sara, foi un placer falar contigo. Moitas grazas, Carla. Moitísimas gracias, Carla, pola túa colaboración. Ha sido unha entrevista fantástica. Daremos un inciso para falar sobre a nosa invitada especial. Sí, hoxe vamos a falar sobre edafoloxía, unha ciencia moi pouco recoñecida polo público que estuda o solo. Tamén falaremos sobre a prevención dos incendios forestais e daremos unha entrevista a Tarsi Carballas, a investigadora do CSIC. Bo día, Tarsi. Bos días. Como te encontras, Tarsi? Encóntrame nerviosa e emocionada pola boa venida que estou tendo nese programa. Normal que teñas unha boa benvida, xa que ademais dunha gran científica, eres unha muller luchadora e extraordinaria. Efectivamente, como dis ti, tes unha historia fantástica e por iso queríamos entrevistarte. Moitas gracias. Podedes comezar cando queirades. Observando a túa traxectoria e sendo tan experta como eres, que se pode facer co solo despois dun incendio? Despois do lume, débese tomar unha medida para protexer o chan contra a pulverización do lume. Hai moitas técnicas, por exemplo, plantar herba, porque o máis importante despois do lume é que se forme unha cuberta vexetal que cubra todo o terreo. Canto tempo tarda en volver a recuperarse o solo despois dun incendio ou nunca volve a recuperarse? Pois os solos forestais actualmente necesitan ata 80 anos despois do lume para recuperarse completamente Pero ás veces recupérase en menos tempo, todo depende. Nun instituto, o 12 de outubro, estase a implantar no ano 2020, 2021, 2022 un plan de igualdade. Ti, como muller e científica, sentícheste en algún momento discriminada na túa vida laboral? Pois hai uns anos o traballo das mulleres non era tan recoñecido como o dos homes, pola presión que lle poñían. Pero agora é diferente e as mulleres non son máis recoñecidas que os homes, pero dan a recoñecer o seu traballo. Pois moitísimas gracias, Tarsi, pola túa colaboración neste inciso do programa. Ha sido unha moi boa entrevista. Verémonos noutro momento. Estás invitada cando queiras a este programa. Moitas gracias. Moitísimas gracias, Tarsi, por acompañarnos neste inciso do programa. Despois desta gran entrevista pasaremos ao noso compañeiro Ángel, que está a entrevistar a un deportista de élite e a un sendeirista. Hola, bos días. Hoxe estou aquí con Ismael, un deportista de triatlón que nos vai responder unhas preguntas acerca de como lle afectan os incendios no seu deporte. Hola, bos días. Como te afectan os incendios no teu deporte e que sabes acerca deles? Pois sei que destrozan a nosa fauna e o noso medio natural e pois aféctame moito na respiración, que é moi importante no noso deporte. En cal das fases da túa carreira é peor para ti un incendio? Pois cando vou correndo ou cando vou na bici, sen dúbida, porque teño que manter un ritmo constante e a respiración tamén ten que ser constante, e imposibilitaríame moito o traballo. Vostede necesita unha boa respiración para o deporte que realiza. Que sentiría estar cheirando o fume dun incendio mentres estás correndo? Pois sentiría moitas náuseas e a verdade é que creo que sería imposible seguir ca carreira. Moitas grazas pola túa colaboración respondendo estas preguntas. Agora pasamos con Lucas, un guía sendeirista que foi tan amable de respondernos unhas preguntas acerca do incendio das termas. Como crees que afectou este incendio á cidade? Pois é un golpe moi duro pa cidade, para un dos principais atractivos turísticos de Ourense, unha pena, a verdade. Que crees que habería que facer para reconstruílo? Pois seguir visitando as termas, que seguen sendo moi atractivas e bonitas, esto sería o máis importante, eu creo. E por último, unha última pregunta, que despois de que haxa unha recuperación deste lugar, crees que habería a mesma xente que quera asistir ás túas guías? Sí, eu creo que sí, porque a xente tamén quere velo por dentro, e esperemos que se restableza pronto e que volva a ser o que foi antes. Moi ben, grazas pola túa colaboración respondendo a estas preguntas. Graciñas, Ángel, pola túa colaboración. Ha sido unha moi boa entrevista. Estamos chegando ao final do programa. Quédanos a última entrevista. Será Jennifer, que se encontra na vila de Xinzo de Limia realizando a última entrevista. Hoxe estamos aquí en Xinzo de Limia para facerlle un par de preguntas a Carlos, un granxeiro da zona, e a Hugo Barandela, un axente de Seprona. Ambos falarannos sobre o tema dos incendios que teñen acontecido ultimamente. Carlos, poderías falarnos de como afectou ao teu día a día esta situación? Sí, pois eu antes vivía das miñas terras e dos meus animais e co incendio, pois a colleita deste ano e dos anteriores, porque quemouse o meu palleiro tamén, pois entonces a colleita deste ano quedou arrasada e non sei canto tempo pasará ata que volva a poder nacer a colleita aí no, sabes, na terra. Non sei canto tardará en recuperarse. Os animais, pois bueno, ahora non hai pastos pa darlle de comer, pa que pasten e tal, entonces tendrei que comprarlle pienso. E máis, pois nada. Hugo, compartirías con nós o que opinas ti desta situación? Sí, como ben dixo Carlos, os que traballan neste sector son os máis afectados por culpa da acidez que vai ter a terra, non? Non só eso, senón queremos que os xóvenes, ou non tan xóvenes, tomen conciencia do que fan. Que se van faer algo de lume nun monte, teñan en conta as regras ou por así dicilo, as indicacións que se poden atopar na web, sobre todo ahora con móviles atopamos enseguida, e que non olviden chamar ao 112 en caso de que vexan un incendio, que non esperen a que avance moito máis. Xa vexo que estades bastante afectados. Gustaríame que me contásedes como pensades que vai ser a recuperación do solo. Poderías empezar ti, Carlos? Bueno, eu busquei información no internet e estuve mirando que pode ser nos casos máis favorables de 1 a 5 anos e nos casos máis desfavorables pode non volver a haber vida. Entón, habrá que esperar e de momento pois comprarei unha terra por aí lonxe e tendrei que apañarme como poida. Hugo, ti como axente de Seprona, que opinas ao respecto e que farías? O primeiro, que non só o chan, senón o lume, a acidez e os gases que manda a atmosfera ao chan. Faer o que faría, o que estamos xa faen, controlar as entradas, pero obviamente non é solo cosa nosa, senón necesitamos que a poboación da zona revise tamén que non se cometan negligencias no lugar para que non poida causar ese lume. Bueno, pois hasta aquí hemos chegado no día de hoxe. Moitísimas gracias a todos os espectadores por acompañarnos detrás da pantalla. Verémonos no próximo programa. Aquí o 12 en Acción.